permanente. Veñen os corvos aletexando por riba desas montañas do castelo, do faro de Domaio, veñen os corvos e din: e vos, nacionalista, como é que ides con esa xente? Con quen iba Luis Soto en 1938, o ano en que eu nací? O comunista Luis Soto iba con o nacionalista de esquerdas Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Onde iban de Gansete polas rúas de Ourense, pola provincia de Ourense, Benigno Álvarez, o intelectual comunista máis lúcido dos anos 30, con quen iba collido do Gansete nas eleccións do Frente Popular? Con Alexandre Bóveda. O ano seguinte morreríamos dois. Como dixo o camarada Pazos, onde é que houbo millor goberno de concentración na Galicia municipal da chamada democracia, ou non sabemos que se chamara isto? En Cangas, porque iban do Gansete de Chimé os nacionalistas de esquerda. Isto é o que nós estamos escenificando hoxe, aínda que por razóns moi diferentes. Eu non sei quen se atreve a decirnos os que militamos na FPGA, polo tanto, en a nova, polo tanto, na alternativa galega de esquerda. Non sei quen se atreve a decirnos a nós que por que imos con esa xente, que non é nacionalista. Iso está dicindo a nós algún independentista. Vos coñecedes algún independentista que este dentro do BNG? Eu non. Algún republicano? Outro día, que nos fotocopiaron, quedou a fotocopia un pouco borrosa, os de FPG nos fotocopiaron un programa e tamén falaban de República Galega, pero desde Cali. Eso de vestirse con roupas ayer, para evitar que aparezcan vestidos como o rei do conto do Juan Manuel e máis de Llanes, non? Ben, nós non temos por explicar nada. Temos que decir que sí, moi seriamente, moitas persoas en Galicia, non somente nós, digo un nós moi amplio, porque inclui a todas as forzas aquí presentes, hai tempo que chegamos á conclusión de que había que reinventar o principio de Frente Popular que ideara Dimitrov, que ideara a Internacional Comunista e que se presentou como única fórmula posible de frear o fascismo en Europa. Instituíuse o Frente Popular en España e por eso resistimos 3 meses e pudemos incluso ter ganado 3 anos e pudemos ter ganado que resistiáramos máis. Fixose en Francia, non con excelentes resultados, e non se fixo en Alemania. Non se fixo en Alemania en 1933 e quen gañou as eleccións? Hitler e os nazis. Hai momentos en que a historia se pon tan torva, o enemigo é tan poderoso, a incertidumbre tan grande, a seguridade das persoas, das familias, e a inseguridade da perda total da cultura de entrar nunha edade de ferro, non a nova edade de ferro, é tan terrible que se impón a unidade de todas as forzas democráticas populares, ou senón será o inferno no mundo. E caeu a Unión Soviética. Caiu a Unión Soviética, caíron os países tutelados por ela, caíron outros países socialistas e caíu un escudo que protexía os traballadores de todo o mundo. Os traballadores de todo o mundo sabían que ali estaba a Unión Soviética. A burguesía dos países capitalistas sabía que ali estaba a Unión Soviética, por si non o sabían, a Unión Soviética chegaba ao espacio, gañaba a carreira espacial, invadía os territorios da ciencia de vanguarda e naturalmente tiña forza de frases militares. Por lo tanto, impúñase en Europa
impúñase en Occidente unha política de que? De benestar social. Non é porque me fixeran os traballadores, porque amasen os principios da Revolución Francesa, nin os principios rousseauianos do benestar xeral, non. As políticas de benestar, o estado de benestar, púñase en escena porque estaban os escudos soviéticos, estaban os misiles soviéticos, a revolución chegara a Pekín, a revolución chegara a Vietnam, a revolución entrara na Habana. Cada día que pasaba, cada mes que pasaba, había territorios no planeta que se achegaban ao socialismo. Entón, impuñanse políticas de benestar. Entón, a avidez do capitalismo tiña que moderarse, como cando as señoritas e os señores e os cabaleiros van ao fitness, a xente de alto nivel vai ao fitness e fai régimes de adelgazamento para estar no seu punto. O capitalismo, para estar no seu punto, tiña que emagrecer un pouquinho. Pero caiu a Unión Soviética e xa non fixo falta emagrecer, nin por ser guapo. O rostro do capitalismo apareceu ca súa horrenda fealdade e é así como temos aí diante, como un monstro da boca aberta que vai devorarnos e vai acabar con todos se o deixa. Ás veces come tanto que ten indigestión. Carlos Marx, hai moitos anos, que nos explicou como a cobiza a voracidade capitalista conduz ás crisis. Dunha crise a outra. Pois ben, esta socialdemocracia estaba feita para controlar as crisis, para satisfacer as necesidades elementais dos traballadores mediante o estado do benestar, xa non ten función unha vez que cae a Unión Soviética. Por lo tanto, que é o que se impón? A posición Soto, ao día seguinte do derrumbe total do socialismo real, ao día seguinte a posición Soto, que algunos dos presentes suscribimos, desde logo Moncanga suscribiu a Esquerda Nacionalista, a posición Soto dixo que imponse unha nova xeira de unidade nacional popular. Esta vez non contra o fascismo, tal como conocíamos nos rostros de Estados de Mussolini, de Hitler, de Franco, de Oliveira Salazar. Non, ese fascismo non. Outra cousa terrible, que casi é tan terrible que non ten nome, como é o capitalismo, o capital monopolista de Estado nas súas formas máis poderosas, nas súas formas máis increíbles, na forma máis absolutamente devastadora que tuvo nunca na historia o capitalismo, que é o que hoxe rese na Europa Occidental, nos Estados Unidos e en boa parte do mundo. Felizmente non en toda, Acabamos de gañar unhas eleccións en Venezuela, como vamos a gañar probablemente. Imponse a unidade. E isto que representan estes candidatos neste momento, os cales eu sinto encherme hasta un par de honra por ter a oportunidade de defender a súa causa, que a miña. Estes candidatos veñen a decir que sí, que a unidade é un ben, a unidade nacional popular é un ben, e é a única forma de darle para atrás o curso da historia, frear o capitalismo, e o capitalismo só se frente só se crea mediante políticas, novas políticas de frente, de unidade, como a que representa nestes momentos a Alternativa Galega de Esquerdas, que sí que está sendo un exemplo para todo o territorio español e para toda Europa. Un exemplo que, se se sigue, frease a voracidade capitalista. Se non se sigue, non se frea. É a única arma que temos. En tempos de Che Guevara, decía, abrir 2, 3, moitos Vietnam. Eran aqueles tempos, e tiña razón. Nestes momentos, temos que dicir, europeos, abrir 3, 4, 100, moitas alternativas de esquerda, presentar en batalla. En esto estamos. Ellos
candidatos e candidatas, queridos homes, mulleres, mozos e mozas, meneños que irrompen de vez en cando neste mitin cas súas voces. O mundo é voso, a terra é vosa, apoderarvos dela. Un saúdo comunista, un saúdo republicano, un saúdo nacional popular. Por favor, que sigan os compañeiros que van a rematar o acto do himno galego. Unha cousa pequena, fixeros un convite aos compañeros do 15M que están concentrados na Praza da Palma, dentro do Concello, sobre todo isto dirixido a xente máis nova, para que se apoyen as súas reivindicacións e as súas denuncias. Entón, insisto, que por favor os compañeros que van intervir pechando o acto co himno galego, por favor, cando poidan que ceten e rematamos o acto. Unha aperta a todos e grazas pola vosa asistencia.